Agora seguimos coa terceira división e os marcadores: Cerceda 2, Alondras 0, Betanzos 1, Rápido de Buzas 0, As Pontes 1, Deportivo B 0, Laracha 1, Barbadas 1, Bertamiráns 0, Pontevedra 1, Arousa 4, Negreira 3, Areas 0, Ordes 3, Dixoa 1, Boiro 1, Racing Vilalbes 1, Somozas 2, e Choco 4, Dorneda 1. Pois é que dicía eu antes, As Pontes e Pontevedra en todo alto da clasificación, Gus. E o As Pontes que sume e segue na súa casa, un visitante complicadísimo como era o Deportivo B, pero o equipo de Manolo García ponse de líder grazas á novena victoria seguida como local. Este está sendo un inverno moi duro para os campos galegos. A chuvia estraga os terreos, así acontece no poboado de As Pontes, onde se mediron dous equipos que practican fútbol combinativo. Así que As Pontes e Deportivo B tiveron que improvisar para salvar a irregularidade do terreo de xogo. E malia todos, en moito toque, ofreceron un partido animado, dinámico e cun claro dominador, o equipo local que gozou de grandes oportunidades na segunda parte. O de Manolo García é o segundo conxunto máis goleador da categoría. Desta volta só materializou nunha acción a balón parado, saque de esquina que botou o especialista Bosa e que rematou Nano. Erraron os rivais nas marcaxes defensivas e o pequeno mediocentro conseguiu cabecear. O Deportivo B, no que se estreou o croata Mujan, Soin quedou cun par de disparos dende fora da área de Bicho. Había que disputar y luchar mucho, los dos equipos lo han hecho y bueno, después en una acción a balón parado, que ellos tienen un potencial grande, enorme ahí, pues han conseguido su gol y nosotros hemos tenido también nuestras opciones, no las hemos aprovechado, bueno. Malia as malas condicións do seu campo, As Pontes fixo del un fortín. Levan 9 vitorias seguidas no poboado e ponse líder. Estamos saindo de aquí para buscar campos de herba artificial para poder entrenar e, bueno, esta semana entrenamos o miércoles nada máis e, bueno, ao final, pois, creo que o grupo é o que tira de todo isto e, ao final, pois, mira, estamos líderes e super contentos. Levan anos juntos, 2 anos, se coñecen mellor e o campo, a pesar de como está, o coñecemos. Sabemos as zonas mellores, as zonas peores, isto tamén axuda. O vindeiro visitante no campo do poboado será o Pontevedra. É unha pillería absoluta, por parte do As Pontes. É o segredo, coñecer. Ríese Tito, non sei se tío practicaches algunha vez. Non, pero bueno, Manolo fala ben, por aquí, non ide por alá. Claro, por outro lado, non se pode, non? No, además os campos están horribles, Sí, increíbles. Xa non sei que é mellor, serva natural, serva sintética. Como estaba o do Bertamiráns? Mal tamén? Moi mal. A ver, imos ver. Estaba moi mal e as imaxes, pois, só hai que ver como estaba o campo de erva sintética, pero claro, con toda a auga que caeu, pois iso non drenaba. Por certo, gardouse un minuto de silencio polo falecemento de Adrián Amboaj, ese técnico das categorías inferiores do Bertamiráns, e un partido no que o Pontevedra, eu creo que é o máis salientable, Tito. 600 minutos sen encaixar un gol. 0-1-1-0, 0-1-1-0, a verdade é que conseguiu unha liña de moita seriedade e ao final, mira, pouquiño a pouco, bueno, non dábamos que iba a estar entre os 4, pero está optando xa por ese campeonato. Sí, que é importantísimo, repetimos, o gol no minuto 90 de partido e ademais un xogador que entrou na segunda parte, marcou Fran Fandiño e deulle a victoria 0-1 ao Pontevedra en Bertamiráns. El partido estuvo condicionado por el campo, por el día, y yo creo que fue un partido muy igualado. Si es verdad que ellos, bueno, dieron una sensación de peligro, pero por ocasiones yo creo que el partido estuvo nivelado. Y bueno, una pena, porque en la última acción del partido tuvimos nosotros la opción del 1-0 y en la contra, pues bueno, aprovechando su capacidad individual, pues nos hicieron el gol en el 90. Queda mucho por jugar, quedan muchos partidos por sacar adelante. Tenemos que ir sumando de 3 en 3, los rivales algún día se dejarán puntos y si no es hoy, pues será otro día. No tenemos prisa por eso. Ojalá algún día seamos líderes, claro, y podamos disfrutarlo. Pero ahora mismo no es algo que me preocupe ni nos preocupe en general. E tanto que os rivais ás veces se deixan puntos, que se o pregunten ao Boiro, non? No seu partido ante o Grixoa. Quen lle a dicir que ia perder 2 puntos no campo do Grixoa, empate a 1 e o terceiro empate consecutivo do Boiro. Un partido onde chegaron os goles na segunda metade. Adiantouse o Grixoa con ese lanzamento de falta, múltiples rexeites e acaba marcando Dani. Aí estamos a ver, un rexeite, 2, 3 e ao final, a cuarta, marca Dani. Premio a insistencia. Sí, pero 5 minutos máis tarde, aí está o penalti, a caída de Anxo, Era Anxo? Non era Anxo, creo. Sí, era Anxo que caeu na área e ademais é Anxo o que transforma o penalti. Empate a 1 no minuto 20 da segunda metade. E ao final, a polémica. Primeiro, ocasión clarísima para o Boiro, esta oportunidade que salva Brais, un gol cantado,
e xusto no final do partido, esa cabezada de Marcos, todos os xogadores do Boiro celebrando o gol, os xogadores do Grixoa levando as mans á cabeza, minuto 90, pero alguén se decata que o asistente ergueu a bandeira. E que pitou? Fora de xogo. Imposible, imposible, claro. Cunha cámara imposible de ver, pero así rematou o partido. Nestes casos acostumamos a darlle a razón ao Sí, asistente. por suposto, porque el ten moita, Creo que está mellor situado. moita mellor visión que nós. E tamén conseguiu unha vitoria, o Cerceda unha vitoria moi sufrida, partido que vimos na Liga das Cidades, partido que se decidiu nos últimos 5 minutos prácticamente. Partido que foi de poder a poder, están todos os campos mal na categoría, os de herba natural, menos o de Cerceda. É que ali... Eu non sei o que lle fan. Bueno, ali... Como se fora un fillo, sei que... E non só do Roxo, porque en 5 ou 10 km a redonda debe haber outros 2 ou 3 campos sensacionais, Gus. Pois así está o campo, que nos den o segredo, o que lle lo den. Debe ser la zona. Sí, que lle den o segredo ao resto de equipos. O partido, como dicimos, decidiuse no 83 con ese gol de Dani, o balón si lles vara a Martín, e acaba marcando Dani a porta baleira, e outro gol de Dani no último minuto. Ese envío de Herbert, o erro defensivo, e por aí aparece Dani para manter o Cerceda entre os 4 primeiros, porque dende atrás chegan varios equipos empurrando moi forte. E o que máis forte empurra é o Somozas, que gañou por 1-2 nun campo complicado como é o do Racing Vilalbés. O 0-1 marcado por Luis Ángel. Que tampouco está mal o césped, con todo o que cae. Sí, bueno, en Vilalba por algo facía o Deportivo as pretemporadas. Calor sí que facía así sempre, Sí. Calor, pero o césped impresionante. Ese remate cruzado de Luis Ángel, despois a cabezada de Baleato, 2-0, bueno, sempre o dicimos, o Somozas ten un equipo que pode estar entre os 4 primeiros. Eu creo que incluso o que pasou, pois, o falecemento do seu presidente vai servir de estímulo. Posiblemente. E despois o recurtou diferenzas o Vilalbés con este gol de José Varela, pero sobre todo a xogada de Mauro Porati. Sí. Ti mira, sobre todo este caneo, por un lado, polo outro, aquí ensina o balón e acaba levando, e ao final José só ten que empurrar. Así rematou o partido coa vitoria do Somozas. En cantagoles, o partido máis destacado en Vilagarcía. En Vilagarcía, aí sí que non se aburriron. No, desde logo que non. 7 goles. 7 goles no partido entre o Arousa e o Negreira, coa vitoria por 4 goles a 3 do Arousa, que se adiantou, merecía o gol a primeira xogada, o primeiro remate, acabou marcando Pablo Pillado. Tampouco está mal o césped aquí, Sí, sí. Bueno, conforme foi avanzando o partido... Deixamos os mellores céspedes para o final. Claro. Conforme avanzou o partido foi empeorando. O 2-0 marcado por Alfonso, nesa xogada na que, bueno, tense os máis e seus menos co rival. Aí está túa miña, que remato, que despexo, e ao final acaba marcando Alfonso. Recurta diferenzas o Negreira, a tolemia foi na segunda metade. O Negreira con ese gol de Ángelo. 2-1. O Arousa... Estes 2 goles que vimos, estes 2 últimos, non foron moi elaborados. Sí. Tampouco foi, bueno, saque de córner e gol de Martín Barreiro. O 3-1. O Arousa que é outro equipo que quere achegarse, está a 6 puntos... Está entre eses equipos que teñen posibilidades aínda de Sí, chegar, digamos que que non vai ser doado, pero... A partir do 8º posto, aí se hai unha fractura importante, que é a partir do Barbadás, o Alondras, o Bertamiráns, eses equipos non teñen xa posibilidades de chegar, pero Arousa, o Choco... Que queda moito Ordes... aínda, por diante. A temporada de Alondras e Choco é tremendamente boa, máis de que queden arriba ou cheguen ou non, tremendamente meritoria. Vimos o 4 en obra de Ramón, de penalti, o 4-2 marcado outra vez por Ángelo, marcaron os 2 centrais do Negreira, marcaron os 3 goles do Negreira, porque Ángelo fixo o 4-2, e aí teñen a Roberto Amoedo marcando o 4-3. 2 centrais que, por certo, comezaron a Liga no Boiro. No Boiro, sí. Están a rematar no Cerceda, e así acabou o partido, moitos goles, e en xeral a xente que foi a Lomba, pois, pasou no ben. E os que foron a Laracha? Os que foron a Laracha comentaron os penaltis, que foi como se decidiu o partido. Este primeiro de Javi Villar sobre Moisés Pereiro. A ver que vos parece na repetición. Aí chega Moisés. Penalti.
Inocente, pero penalti. E o propio Moisés Pereiro consegue facer o 0-1. Así marcaba o equipo do Barbadás. O Barbadás, a verdade que foi un partido con multitude de oportunidades, poñemos esta como exemplo, que marcaronse 2 goles, pero puderonse marcar 7 ou 8. E ao final acabou empatando Laracha con estoutro penalti. A pelota aí para Fandiño, cae, protesta moito Nacho Currás, e hai que velo na repetición. Este ofrece máis dúbidas. Sí. Penalti que transforma Miguel Taibo. Ao final, reparto de puntos entre o Laracha e o Barbadás. E rematamos o repaso a xornada co que aconteceu en Betanzos. O Betanzos, que des que chegara Alex Suárez, o seu novo adestrador, só sumaba empates. Sí. Era unha cousa fora do normal. Pero pouco a pouco está saindo de aí. E cando peor parecía a situación para o equipo. Sí, perdeu a moitos xogadores, recompuxo o equipo, pero bueno, ao final acabou armando un equipo, o equipo non gañaba, pero tampouco perdía, e diante do Bouzas, xa ven, as ocasións que fallou, 1, 2, 3, 4, 5, clarísimas na primeira metade, tamén na segunda parte oportunidades, e ao final decidiuse o partido nunha acción a balón parado. Primeiro ese remate de Agulló, salva aí o porteiro Ferre debaixo dos paus e acaba marcando o propio Agulló. A saída dunha falta. Por número de ocasións, merecido, Sí. Foi 1-0, pero puido ser... Creo que xa comentamos algunha vez, Agulló. Fillo do mítico xogador do Deportivo. Do exxogador do Deportivo, que xa le han marcados varios goles na categoría. Tempo para as redes sociais, agora xa que terminamos coas imaxes da terceira, perdón, Carlos. Hai xente que está a falar desde de concatenación de empates e algún como Pablo que, por exemplo, non lle gusta nada que o Boiro empate tanto, di que se un equipo quere estar arriba non pode levar 12 empates, son números, non? E dirá Gelucho, é unha derrota en toda a temporada. Claro. Hai xente que está máis contenta, por exemplo, como David, que di o Pontevedra é xa o máis que serio candidato ao título, traballo enorme de Manu Fernández calando bocas, e unha pregunta para Tito, de Julio Rodríguez, que che pregunta que che parece Cañi. Cañi, a mí me parece un xogador con moitísima calidade, este ano, bueno, a máis coincidiu que estaba no pasado, eu fui a velo varias veces, e creo que entrou con moita forza no principio da temporada e que pouquiño a pouco ten que serenarse, fará mellor fútbol do que de momento fixo, pero creo que é un xogador de futuro. E que se lleves proxección. Creo que sí, máis non o digo eu, tamén o dixo Fernando, contou con el varias veces e creo que é un xogador de moita calidade. Bueno, xa queda a resposta para Julio. Grazas, Carlos. Imos coa clasificación desta terceira galega. Aí a teñen coas Pontes e co Pontevedra, tal e como dixemos, ao longo dos resumos, con 49 puntos nos 2 primeiros postos da clasificación, o Boiro con 48 e os Somozas con 47, de momento ocupan esas 4 primeiras plazas, e como dicía antes Gustavo, hai equipos aí que poden chegar, sobre todo o Cerceda, que está máis preto, pero tamén o Ordes, o Choco ou o Arousa, despois abrese Oco, e por abaixo o Negreira está xusto por fora dos postos de descenso con 23 puntos, postos de descenso que son para Betanzos, Dorneda, Cultural Areas e Grixoa. Tempo agora para repasar